Efectivamente, vou tratar agora un pouco de desmiuzar o que é o programa das Xornadas de Lingua e Literatura, que, como comentaba Anxo, se van realizar o día 29 e 30 do mes de abril na Facultade de Ciencias da Educación, no antigo Magisterio, como tradicionalmente se ven facendo desde o seu inicio. As 21ª xornadas de Lingua e Literatura abrirán este ano, como comentaba Anxo, da man de Manolo Riz e de Xosé Manuel Pereiro, para dar cabida a unha homenaxe que, con motivo do Día das Letras Galegas, a dedicación do Día das Letras Galegas, se fará ao falecido escritor Lois Pereiro. Manolo Rivas, escritor, xornalista, amigo persoal de Lois Pereiro, co que compartiu diferentes proxectos e andainas culturais, e o seu propio irmán, Xosé Manuel Pereiro, acompañados por un músico con música e poesía, ofreceránnos un espectáculo que leva por título Debullando a Lois Pereiro, a vida, a imaxe e o son. Contaremos, ademais, coa presenza de escritores de recoñecido prestixio, como é o caso de Suso de Toro e de Anxos Sumai. Tradicionalmente, estas xornadas contan cun apartado dedicado a escritores que falan da súa obra. Esta é unha sección que sempre tivo especial boa acollida por parte dos asistentes. Non en van pasaron por ela as voces máis representativas do noso panorama literario. Por poñer algún exemplo das persoas que xa non nos acompaña, podemos mencionar a Luisa Villalta, a Uxío Novoneira ou o mesmo Manuel María. Tamén durante a celebración desta edición, a Fundación Manuel María de Estudos Galegos presentará o proxecto de Casa Museo para Manuel María. O presente ano é un ano de efemérides, é así que lle damos cabida no programa a conferencia sobre Álvaro Cunqueiro, do que se celebran 100 anos do seu nacemento, ou sobre Castelao, do que se celebran os 125 anos do seu nacemento. Para falar de Cunqueiro estará con nós a profesora Rexina Vega, e no caso de Castelao contaremos coa presenza do especialista sobre a súa obra e profesor de Lingua e Literatura Manuel Rei Romeo. Para centrarse na figura de Rosalía, como dicía Anxo, é unha das figuras fulcrais da nosa literatura, do noso panorama literario, contaremos coa presenza de Francisco Rodríguez, que pronunciará a conferencia Rosalía de Castro, estranxeira na súa patria. É o título que comparte tamén o monumental estudio que acaba de publicar este autor. Nas xornadas de Lingua e Literatura incluímos tamén sempre un espazo dedicado ao debate sobre a normalización lingüística. Desde as entidades organizadoras, desde a Figarsino, desde a SPG, entendemos que estamos sufrindo un momento histórico especialmente negativo neste terreo, non debido á política lingüística levada a cabo pola Xunta de Galiza, que co seu decreto 79 do 2010 suscitou unha polémica totalmente innecesaria e, por suposto, contraproducente para o que é o proceso de normalización lingüística da lingua galega. Para debater, entón, sobre o presente e o futuro da lingua galega, contaremos coa presenza nestas xornadas de 3 recoñecidos sociolingüistas, como é o caso de Pilar García Negro, de Goretti San Martín e de Enrique Monteagudo, as dúas primeiras profesoras na Universidade da Coruña e o último na de Santiago. Tamén sobre a normalización lingüística versará o seminario de Carlos Callón, que é o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, e que dirixirá o seminario que leva por título Como defenderes os teus dereitos lingüísticos. No espazo que dedicamos aos seminarios, que teñen un carácter máis práctico e máis didáctico, acompañaránnos especialistas nas novas tecnoloxías aplicadas á materia de lingua e literatura, como é o caso de Xavier Guinovart, que é profesor na Universidade de Vigo, ou dos profesores Olga Patiño e Luciano Fernández, que nos presentarán un proxecto de creación de grupo de traballos sobre lingua e literatura dentro das redes sociais. O teatro terá tamén cabida dentro deste programa e acompañaránnos para tratalo 2 profesores especialistas que son Inma López Silva e Roberto Pascual. Este último tamén presidente do Festival de Ribadavia, do recoñecido Festival Teatro de Ribadavia. O profesor Valentín Faxín, que é presidente de AGAL, ocuparase do seminario que leva por título O portugués simples para os galegos,
Tamén ofreceremos, dentro deste programa, diferentes estrategias para traballar a lingua na aula da man de profesores como María Xesús Sarmiento, Carme Gómez ou Serafín Pintos. O seminario pensado para traballar nas aulas a lingua e a literatura desde unha perspectiva de xénero será dirixido por Dorinda Castro Soliño, que é catedrática de Lingua e Literatura e membro tamén da Executiva Nacional da CIGA Ensino. Consideramos que é un tema que hai que tratar, pois, igual que falábamos da temática da lingua, da situación negativa que vivimos neste momento, entendemos tamén que a situación da muller, a pesar dos pesares, sigue sendo tamén negativa e, polo tanto, necesita un empuxe, necesita un tratamento a partir das aulas. Como colofón ao programa das 21ª Xornadas de Lingua e Literatura, pois presentamos un espectáculo que podemos caracterizar como irreverente, como crítico e como lúdico, e que presentarán María Lado e Lucía Aldao. Este espectáculo leva por título Moita poesía e pouca diversión. Pechado, pois, o programa, cabe dicir que tanto o acto de inauguración como de peche serán abertos ao público e non restringidos a aquelas persoas que se matriculen nas xornadas ata que se complete o aforo existente, que é de alrededor de 300 prazas. Como novidade, este ano presentamos tamén nesta edición, incorporamos un campeonato de trivial organizado pola SPGAN e do cal colgaremos as bases nas páxinas web das dúas entidades organizadoras. Este campeonato desenvolverase entre os días 25 e 29 de abril, con antelación á realización das xornadas. Precisamente remataría o día de comezo das xornadas, o día 29, ás 15 horas. Establécese para este campeonato 3 premios que se entregarán, iso sí, durante a celebración das xornadas de lingua e literatura. Haberá que xogar utilizando unha serie de temas, de bloques de contidos, 6 en concreto. 4 deles poden ser optativos, poden ser elixibles, pero 2 deles serán obrigatorios, por suposto que teñen relación con este programa, co programa das xornadas de lingua, que son o bloque destinado a Rosalía de Castro e o destinado ao tratamento da lingua e a literatura galegas. Basicamente, de maneira sintética, este ven sendo o programa e pola nosa parte nada máis. Moitas gracias pola asistencia e se tens alguna pregunta.